vale. Vamos a hacer ahora, antes de actuar os profes, vamos a hacer la entrega de premios, porque tenemos 4 premios que entregar, ¿vale? Un do concurso de o debuxo do meu orto ideal, ¿vale? E 3 das cartas aos Reis Magos, que xa temos gañadores. Entón, Ana, entregas tío de o orto. Vale. A gañadora, que neste caso é gañadora do concurso de debuxo do meu orto ideal, é Eva Salgueiro Gómez. Vale, hubo de xurado 3 profes, 3 axudantes de sexto, 2 pais e unha coidadora que ninguén sabe quen é. E o tiveron moi difícil, pero gañaron. Vamos a ver. O máis pequeniño é para o azul. Vale. Ganou un neno que se chama Lois, que ten 3 anos. Importantes. O outro premio foi para unha nena de 4 anos que se chama Alba. Tamén está moi ben, vale? E para un neno dos máis maiores se chama Asier. Por si alguien nos quiere leer, ¿vale? Un fuerte aplauso para él y se agradece.